Desde o mes de xuño o Goberno Municipal de Ames vimos avisando dun problema que temos no noso concello e que afecta tamén a toda Galicia, que é o problema da seca. Sacamos unhas recomendacións moi básicas, que é non encher as piscinas, aforrar a auga cando lavamos os dentes ou cando nos afeitamos, non ter o grifo aberto, usar a lavadora ou lavabaixelas con as cargas completas. Bueno, medidas moi básicas que, aínda que parecen pequenas cousas, facéndoas todos nas nosas casas, pois conseguimos que se vaya facendo un aforro importante da auga, non? Esas medidas foron acompañadas, ademais, con outra serie de medidas que tomamos desde o Goberno Municipal de Ames, como foi baixar a presión polas noites do abastecemento da auga, eliminar os regos e os regos municipais, a limpeza e os baldeos con auga nas rúas, e tamén controlar aqueles verquidos que se producen pola rede, arreglando esas redes, non? Vimos como no mes de xuño ese mensaxe e esa forra de auga si foi correspondido por parte da veciñanza, onde baixamos o consumo de auga respecto ao ano anterior, pero, por desgracia, a situación climatolóxica non acompañou no mes de xullo e agosto, nin tampouco acompañou o aforro, onde o incremento de auga pois foi no mes de xuño dun 3% e no mes de agosto, na primeira quincena, que son as que temos os datos, pois o incremento tamén foi superior incluso ao 3%. En Galicia é unha situación moi crítica, moi grave, hai concellos xa que desde fai uns días xa están tendo cortes de auga e a situación en Ames, por desgracia, cada vez é peor. A captación e o caudal do río Tambre cada vez é menor, as captacións municipais xa as temos agotadas, co cal vamos a ter que tomar medidas, se a situación persiste así, de ir facendo cortes paulatinos de auga, empezando unhas horas pola noite, e non queremos ir máis aló, pero seguramente se a situación persiste así durante moito máis tempo, pois teremos que actuar de maneira máis contundente. Tamén me preocupan moito os núcleos rurais, que non teñen traída municipal, que teñen traída veciñal, porque xa empezamos a detectar en zonas onde hai moitos problemas, onde os manantiais están secando, onde os pozos están secando. Estamos buscando maneiras, conxuntamente coa empresa concesionaria, de como abastecer puntualmente eses núcleos rurais para que os veciños e as veciñas tamén podan dispoñer de auga, polo menos para a primeira necesidade e de primeiro consumo.